Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no faladoiro, vimos de conversar na primeira parte do programa co alcalde de Santiago, con Ángel Currás, con quen entre outras cousas, falamos tamén da noticia do día, a proclamación do novo rei de Felipe VI. Destacaba Currás o vínculo que a Casa Real tivo tradicionalmente con Compostela e sobre esa relación queremos tamén falar hoxe nunha tertulia Un pouco distinta ao habitual, hoxe acompañanos no faradoiro o arquitecto Xerardo Estevez Foi, como saben, alcalde da cidade durante 14 anos e traballou moito Logo non lo contará para poñer en marcha, eh, por fin, para facer operativo o real padroado da cidade de Santiago Cuxo presidente de honra é dende hoxe Felipe VI Eh, Gerardo, que tal? Benvido un día máis o, o Faladoiro Benvido ao Faladoiro, a gusto eh, bueno, estar aquí con vos Pois moito de terte por aquí Saudamos tamén a Marta Álvarez Montes Ela foi, como saben, tamén deputada eh, autonómica no Parlamento Galego eh, Foi senadora e foi concelleira do Partido Popular aquí en Compostela Viu tamén de primeira man pois, eh, todo o que supuxo poñer en marcha eh, pois, eh, o Real Padronado e o Consorcio Esa aposta eh, da coroa do Goberno de España e do Goberno da Xunta por pola nosa cidade. Marta, benvida. Hola, que hai? Como estamos? E acompáñanos que hoxe se estrea no faladoiro o historiador Xusto Beramendi, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago e, entre outras cousas, presidente da Xunta Reitora do Museo do Pobo Galego, que sabe moitísimo da historia da nosa cidade. Benvido, Xusto. Bueno, ben, ben gracias, la... pero eso de que sei moi moitísimo, eh, está, está por ver. Bueno, pues sobre eso e sobre moitas cousas. Bueno, dicía hoxe no seu discurso de proclamación eh, Felipe VI que encarna unha monarquía renovada para un tempo novo, que está disposto a escoitar, a advertir e a aconsellar eh, que hai que mirar cara ao futuro dun país que temos que construir entre todos eh, os españoles. Eu eh, eh, quero falar da relación da Casa Real con Compostela, pero quero empezar falando... Mm, do reinado de Felipe VI, dos retos que ten por diante eh, o novo monarca, e eh, quero pedirvos unha valoración eh, pois, sobre esta sucesión na coroa que para moitos, dicía, por exemplo, o presidente Mariano Rajoy, eh, supón dar exemplo ao mundo, pola pues, normalidade que, a que se leva a cabo, pero que, dende outra perspectiva, pois pues, se faixen abrir un debate que para moitos cidadáns sabería que abrir, ¿no? o debate sobre a reforma do modelo de Estado. Bueno, quero pedimos valoración a vos e que me contedes vos como vedes este proceso de sucesión na Coroa con total, efectivamente, con total normalidade. Por exemplo, Xerardo Estevez, bueno, o, que o que queira empezar. No teu caso, Xerardo. Eu vino, quer decir que xa quero decir algo, é decir, eu posiciono a favor non de monarquía ou república, que é xe outro tema que xa falaremos, senón de ver o acto. A mí interesaba saber como iba a transcurrir, es decir, reservei esta mañán, como iba a transcurrir o acto a normalidade, non democrática, o algún intento de, de, de alguna persona con alguma bandeira que pareceme que, que bueno, que, que teña que estar claramente permitido que cada quen expresara o que quixera, é dicir, eu creo que ao mellor hai algún fallo pequeno, con unha falta de cortesía de algún presidente autonómico, pero bueno, que tamén hai que entender. Podemos que lle poñer nome, ¿tampoco? non? O, sí, eh? o do que falas, porque falas de máis e de orgullo, entendo, non? Tampouco hai que entenderlo, decir, que tampouco é un grave problema, importante que estaban ali, non? E logo despois un discurso que, que, que bueno, un discurso é eh, unha anécdota de Miguel Ángel Aguilar non sei sé se si escoitaches Miguel Ángel Aguilar a raíña eh, chamouno no momento en que salían para o cortés, para a procesión por así decirlo non? eh estiveron falando porque eran colegas, non foron colegas, non. Eh, eh comentáballe Miguel Ángel Aguilar de que en aquel momento non lle dixo a a reiña, pero dixo que lle faltaba un toque personal, né? é dicir que a mellor o seu pai, o rei, eh, tiña sempre ese toque personal de afecto, foi un discurso máis frío. Pero evidentemente foi un discurso cheo de contido. A min gustoume catro ou cinco cousas que dixo, que bueno, non falo, pero uh -huh. que si queredes despois as desenvolvo. Uh -huh. ¿sí? Bueno, pois pues, a Xerardo veu cousas que lle gustaron nese discurso. Marta é eh, xusto, non sei sé se si estivestes tamén moi atentos a ese acto sí, de proclamación. Este, vengo, a ver o profesor Vera Xusto, bueno, xusto no. adiante, adiante. Ah, bueno, bueno. Da, da o mesmo, bueno, aquí eu, falamos todos. evidentemente vou falar agora aquí eh non como un bolchevique ni como un republicano, porque entón claro a valoración sería distinta. Vou intentar poñerme no papel do, do historiador e do propio rei. ¿no? Eu creo que o reinado que, se, que comeza agora é un reinado eh, bastante problemático por varias razóns. Decir, hai, o país está nun, sufrindo unha crise múltiple, unha crise socioeconómica moi profunda, unha crise institucional, o desafecto da, de moita ciudadanía e institucións, é unha crise nacional, porque todos sabemos de Cataluña. Son crises, como digo, moi profundas, e nesa situación de crise a, hai xente que o está pasando mal, ou que ten unha enemiga, a nación española, por pois, son nacionalistas catalans ou vascos, o que sexa, que meten no mesmo paquete todo, todo o sistema, que, que non lles gusta. E nese paquete meten tamén a monarquía. Independentemente de que a monarquía collera, eh, digamos, tivese algúns deméritos méritos últimos, eh, e independentemente de que o príncipe, o, bueno, o rei Felipe VI o faga ben, que eu creo que dentro do seu punto de vista vai facelo ben, eh, a xente vai meter nese paquete eh, de, de, do que non quere tamén a monarquía, e polo tanto eh, vai empezar o reinado con un hándicap. Hándicap que hoxe non é moi visible, pero que está aí, eh, e, que, e que hai que telo en conta. E entón, dese ese punto de vista, non ten demasiado poder para poder afrontar por sí mesmo eses problemas. ¿no? Non ten o poder que tivo o seu pai ao principio e que lle permitiu, digamos, apuntarse ao tanto legitimador de traer de contribuir a traer a monarquía. Ese activo, el non o vai ter. Tampouco ten o carisma que lle dé esa historia ao seu pai e, polo tanto, e constitucionalmente ten moi pocos poderes. Só lle queda eh, ser un rei exemplar e intentar eh, influir mediante o Consello sobre aqueles que realmente van ter o poder de manter ou de cambiar as cousas. Uh -huh. Por lo tanto, a súa capacidade de maniobra é moi, moi limitada e nese sentido vai ter un, un reinado bueno, que se cadra e, e vais a ir ben, vai sair ben, conseguir consolidar a monarquía, pero non non vai ser doado. Uh -huh. E desde este punto de vista, destes retos que ten e destes problemas, o discurso de hoxe a mín pareceume eh ha caído a esa a eso nun 80%, pero eu eu, digamos, creo, na miña humilde opinión, que tivo tres cousas, tres pequenos defectos ou, ou grandes defectos, non? Porque hubo un problema que preocupa moitísimo a sociedade, que ten indignada a sociedade e que non apareceu por ningures no seu discurso e que hubiese sido un signo de valentía eh, mencionarlo expresamente, sobre todo, a vida conta que o ten na propia familia, que o da corrupción. Falou da integridade das institucións, pero non falou da corrupción como tal. A palabra non é de corrupción. Ese é o primeiro. O segundo... Que tal como están as cousas na cuestión nacional? Non lle costaba nada ter pronunciado un par de frases en cada un dos catros idiomas oficiais do estado. Porque decir simplemente gracias nos catro idiomas ao final, mencionar a castelao a aresti tal pola pola cousa literaria e lingüística, non? Que o mellor pequenos xestos... Si, sí, non, non, decir, pois pues, alguna frase da, da, da do propio discurso, repetila nos unha frase ou dúas, nada máis, é es decir, se vese apuntado un certo tanto, non? A ver, e a terceiro, eh, a terceira falta. Eh, Pequen... a terceira vai relacionada, vai relacionada con esta, eu creo, que cando tratou o problema nacional que o tratou. Eh, non avanzou un milímetro respecto do que é a posición do PP neste momento. É dicir... Bueno, iso quizá eh, non podía facer, non? Non podía facer... Algo podía facer. Non podía meterse en, en política, pero algo, algo podía facer. Pero porque o que fixo foi un canto ao estatu quo actual. E iso non vale. O si se xa non vale Dio profesor Veramendi diferentes cuestións e y... saca moitas cousas a ver Marta <laughs> pues embeza pola Mar, que queiras eh, los, eh, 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 Marta, eh, pues exacto. a ver Marta e eh, logo Xerardo eh, algunha cousa que quede por aí dese de xandica como empezou a reina do Vix xusto Creo que hereda un país en un momento difícil eh, creo que tenemos un problema mm, territorial moi grave o tema de Cataluña é moi serio logo vendrá o País Vasco <coughs> con o suyo pero eu creo que que bueno que tiene unha Eh, ...estupenda formación, eso lo reconoce todo el mundo... ...que tiene ganas, que tiene ánimo... ...y que ha visto en su propia familia... Eh, ...cómo las cosas hay que encauzarlas desde el principio... ...porque si no después se salen de madre. Un ¿Mm? ejemplo yo creo, que no debe seguir. Exactamente. Que debe seguir e entonces, o que no debe seguir. Yo creo que ahí tiene muy claro lo que no se puede ni se debe hacer. Eh, él habló también, en el discurso habló de ética y de valores, aunque efectivamente la corrupción eh, no la nombró, pero también recordó al terrorismo, habló de la crisis, habló, yo, yo creo que es un discurso más mirando al futuro, ¿eh? sin olvidarse del pasado, pero mirando al futuro, es decir, un nuevo tiempo para un nuevo rey, y bueno, yo creo que, que le quiso inculcar un poco de, de, de esperanza, ¿no? y a mí parece que, que el balance del discurso bueno, pues es positivo y quisiera apuntar un detalle que demuestra <laughs> el ingenio de los españoles eh, en el recorrido estaba retirando la policía retiraba las banderas republicanas bien pues yo he visto <laughs> enfocó la televisión en un tendedero un niki rojo amarillo y morado tendidos. Claro, Estaba tú, bueno, esto es genial, ¿no? Es que, es, es que somos increíbles. Eso no se le hubiese ocurrido en alemán ni en inglés, te aseguro que no. Bien, yo de todas maneras, eh, que soy monárquica, hubiera preferido una ceremonia mmm, un poco más, no sé, con un poquito más de realce. Porque yo creo que no hay que confundir eh, la austeridad con la falta de ritos. Los ritos y, son importantes y, y esto es una vez cada 40 años o 39. O, no y, sé, me y parece... Te que habría un... gustado que estuviera allí don Juan Carlos también. Pues sí, pues sí. Yo luego pensé que a lo mejor don Juan Carlos, vamos, supongo hay muchísimas interpretaciones de por qué no fue y además posiblemente no sea solo por una razón, sino por varias. Pero yo pensé que a lo mejor también se acordaba de su padre. O sea, su padre no estuvo cuando, cuando él lo... Vamos, eh, lo entronizaron como rey. Entonces pensé, bueno, pues a lo mejor, pero bueno, ya digo, hay muchas razones, no aspiración. sé por qué, pero a mí me hubiera gustado que estuviera ahí. Es decir, esa razón de que no está porque, bueno, pues le hace sombra al hijo, oye, bueno, pues también la reina le podía hacer sombra al hijo, a mí no me parece una razón válida. Yo prefería que hubiera estado. Ya digo, eh, que fuera un poquito más de boato. Porque unha coronación é unha coronación. Bueno, algo que tamén poderia E a monarquía española porque... non tiene por qué ir de puntillas. Porque é unha vieja e antiga monarquía que ha hecho muchas cosas por España. A ver, Gerardo, despois do dito, non sei sé se si queres eh, matizar, bueno, retrucar eh, ou concordar con algo do dito. Os, os discursos sempre están ben pensados, eh, supoño que todo estará O milímetro, non? Si, sí, o milímetro. Es decir, por tanto, os discursos son unha parte, bueno non é excesivamente importante do que vai facer el porque el ten dous desafíos claros primero que el ten que facelo ben e iso é complicado facelo ben sendo rei en este momento é moi complicado e hai unha referencia non á corrupción pero si ética que esa frase a min gustoume non é un problema só de ser exemplar o rei sino que o rei ten que ser éticamente e moralmente ten que ser, sin lugar a dudas, non exemplar ten que ser ético e moral A mí parece que deduxen esa frase porque a veces pensamos que é a exemplaridade nada máis. A exemplaridade é unha parte da ética. A ética e a moral é unha cuestión que evidentemente debe de salir dun mesmo sea ou non sea exemplar. Punto un. Logo, segundo, el ten que facelo ben. Ten que ser un, un bo rei. Logo falaremos do rei de España, do seu pai, de Juan Carlos. E logo ten un reto que justo anunciou que me parece fundamental. Ten que revalidar a monarquía esta monarquía agora que temos ten outra oportunidade máis. Evidentemente, o republicanismo que é sal agora, pois hai que entendelo, bueno, como, como, a vida mesma, pero esta forma de abdicar e esta forma de ser sustituído por o seu fillo, que é unha cousa inherente ás propias monarquías, en esta oportunidade, despois dun período tan, tan potente de crise, ten que revalidar a monarquía. O tanto, el teno no que facer ben e ten que revalidar a monarquía. E iso é unha labura complexa. Logo, falando xa no tema concreto do, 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 da, do que o discurso, hombre, eu creo que, que un dos temas de, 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 o problema territorial español, sobre todo catalán e vasco, ten moito que ver, son coñecedores de Cataluña, teño moita relación con Cataluña, ten moito que ver con maltrato, non digo tanto polas sentencias eh, que poidera haber en relación ca lingua, sino con, con un pouco de mofa que existe ca, cas linguas eh, que non son eh, somentes somente a, a, castellana. Decir que mm, o catalán, ás veces, é eh, un catalán é un, é un idioma que eu escoitei risotadas deles, acordadevos, cando se reían do galego, que imitaba xan das bolas nas películas dos anos 60. Non? Logo, eu creo que o tema da lingua é un tema tan serio como para que Eh, teñe unha referencia que el fixo, falando tres palabras, e que evidentemente ben tratado o tema da lingua, é dicir, que a lingua, eh, eu recordo de Maragall unha frase que decía, estiven con el outro día, decía unha frase, cando estaba perfectamente, de te ben, decía hombre, que, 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 que ben estaría que os españoles poideran entender o catalán e o galego, o vasco máis difícil. Estaría ben, por que non? Se si un idioma facilísimo, e o problema das linguas é un problema de actitude con elas, nada máis se si queres ser un boomerang pois pues, evidentemente, volvese contra ti e última cousa, espera e, e, espera, unha última cousa que o tema do entendemento. é dicir, nas liñas do discurso eu creo que ainda que o problema territorial non o toca eu creo que o problema é, é dicir, no fondo a política a política para que vale para marcar as distancias ou para marcar as distancias ao mesmo tempo entendernos somente para marcar as distancias? Ou val tamén para entendermos? É dicir, na nova reformulación que fagamos do Estado, como vamos a facelo? A tiro limpio, tiro limpio, quito a palabra porque é un pouco a mamporros, ou vamos a facer entendéndonos? ese é o tema fundamental da política, e ela, el, el, aí, sempre lendo por detrás, é dicir, hai que entenderse na nova formulación que fagamos do que queiramos que se xa España. Uh -huh. Pero non falou de ninguna nova formulación. Non, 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 está claro. <laughs> pero, ese é o problema. Falo, no te, no pero, é que hai que entenderse. No sí. No, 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 pero sí. quero dicir o sea, que non quero botar demasiados nota, no, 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 foguetes ahora o rei, pero, evidentemente eu quero ser positivo. Sí, no, no, sacando no. no. conclusións positivas. Bueno, sacades un, unha morea de temas, no da lingua non podemos entrar. Non sei sé si se Marta quería apuntar algo ao respecto. Moi no, breve, Marta, digo, digo, digo porque o tempo avanza. No, sí, moi brevemente, decir, los maiores culpables de, digamos, la manía entre comillas hacia a lingua catalana, son los señores que gobernaron en Cataluña estos últimos años ¿eh? y que no cumplieron nunca las sentencias del constitucional con la lengua. Eh, no no sería, ves, eso eso sea... nos daría para outro. Claro, días. claro, daría no, no, e non hoxe non vo lo podo permitir, que eh, tedes me que entender, porque son non falamos do que nos toca falar hoxe. Son os catalanes, non, non, os catalanes non, os catalanes non son así. É dicir, hai unos cuantos gobernando en Cataluña que si es, es distinto. Bueno, bueno, bueno. eu eu, eu viví, Marta en Cataluña 5 bueno, no, anos, no, non teño é moitos anos xa eh no tardo franquismo. E en Cataluña, como en todos os povos, hai unha serie de estereotipos que unos están xustificados, outros non, pero que están aí e funcionan, E ¿no? agora xa non se trata só un problema da lingua, porque agora claro, dentro de Cataluña claro. a lingua catalana non ten ningún problema. Agora son máis cousas. É claro. Son máis cousas que se foron xestando, algunas que veñen de moi atrás, pero outras que se foron xestando que te ven, o sabes, nos últimos anos, é decir, o proceso de reforma do estatuto de Cataluña e a sentencia final do Tribunal Constitucional, eh, actuando como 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 cuarta instancia de poder por riba da, da das Cortes españolas, do Parlamento de Cataluña, eh, e do refrendo, eh, es aí está... O, o punto de partida do enorme salto que moi pouco tempo deu o independentismo en Cataluña e xe non é un problema de lingua tema interesante, sí. o que pasa é que temos que volver o noso, digo, digo porque temos que ir casi a publicidade e eu quero pedir vos unha valoración e antes apuntaba algo Gerardo, o respecto do reinado que remata o de Juan Carlos I, 39 anos nos que din os analistas e non sei se vos concordades hai máis luces que sombras concordades tamén vos na mesa sí claramente, sí. pois pues moi rapidamente. Eu creo que si, sí, decir, na vida hai que votar o balanço decir, sempre, decir, o que non pode vale, ser. Vale, estes eh, finais balance, complicados. Es decir, na propia vida de un botas a balanza, decir, bueno, pues, un, o problema é o nivel de, de claridade con, con ten, así, yo, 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 yo que un ten e as, e, non e, ter tan claro e, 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 que, bueno, isto sería outro debate moi bonito, o tema de, de como accedimos a, a monarquía en España, que é un tema realmente interesante, e, por lo tanto, a constitucionalidade do, do feito monárquico pues, está en entredito para aqueles mm. que pensan. Bueno, é outro tema. Mm. A monarquía, mm, no sentido de facilitar eh, o exercicio da democracia, e, eh, eh, bueno, eu creo que, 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 bueno, que foi, sin lugar a dudas, eh, o incremento do benestar deste país, o monarca, os gobernantes e todos nós. Porque claro, Te excluirnos a nós, excluirnos a nós do mérito de haber, bueno, pois que o franquismo non fora adiante e que o 23F ali defenderamos todos a Constitución, non é somente o rei Adolfo Suárez, fomos todos nós todos os que apostamos. Eu acordo que era un xoven concellal, ali encerrado no concello, con José Antonio Soutopaz, ali estamos un grupo de concellales, ali encerrados defendendo a democracia. Uh -huh. Todos nos. Uh -huh. Fixémoslo bastante ben. Uh -huh. Eu creo que fixémoslo bastante ben. Uh -huh. Fixémoslo bastante ben. Uh -huh. Na balanza final, con erros, evidentemente. Uh -huh. Marta, é eh, xusto sí, bueno, concorda bueno, nesa idea sí, que dixera. Efectivamente, eu creo matizos. que... A ver, pois pues, a ver... Eu creo que... Marta, Vamos, luego... que... Hoy sí que se puede decir que es un día histórico porque la gente lo dice con mucha, sí, con mucha frecuencia y no son históricos esos días, pero hoy sí porque este día de hoy pasará a los libros de historia. Y yo creo que cuando estudiemos, bueno, o estudie en los libros de historia esta etapa, yo creo que será eh, muy positiva para España y, y para los españoles. Evidentemente, la última etapa del reinado estuvo con muchas sombras, pero es que hay que primero mirar otras partes del reinado que tuvieron muchas luces, por tanto, para mí el balance final es positivo. Mm. Y efectivamente si si eliminamos la la Constitución de Cánovas es la Constitución que más nos ha durado de toda la historia de España. Y os matices de Xusto Beramendi? a ver. Sí, bueno, simplemente que si facemos abstracción de que a monarquía veo imposta por el franquismo, e que é a parte do franquismo que se aceptou dentro do pacto da transición, se facemos a extracción deso, eh, que moito facer. Pois, eh, pois evidentemente, hai unha cousa que non se pode negar a Juan Carlos, no? que é que dentro do, desas circunstancias nas que se é el mismo tamén se veía imposto ali, eh? eh, dende principios de xullo de 1976, polo menos, Probablemente antes, el actuou en favor de transformar esa dictadura nunha democracia. Eso non se pode negar. Non é que o mérito seja só dele, en absoluto, porque todos os que estivemos loitando contra o franquismo dos primeiros anos 60, tamén contamos para algo, non? Pero, evidentemente, e ademais como ocupaba un posto con moito poder, gracias a Franco, paradoxalmente, eh? pois eh e Atugo utilizou ese poder que lle dera Franco para desmontar o franquismo. Eso non se lle pode negar. E iso é algo moi moi importante e moi gordo, non? E logo no resto do reinado eu creo que deixando a parte a súa vida privada moi borbónica, eh pois eh el como como xefe do estado o non o fixo mal. Non o fixo mal eh, aquilo que os gobernos lle dixeron que, ti, que tiña que facer fixo. Cinguiuse o seu papel, eh, sentido, o seu papel, ¿no? foi respetuoso co, coa Constitución, Constitución. fixo todo o que poido como embaixador de España por aí, es, eso tamén hai que yo recoñecer, non? Uh -huh. eh, en ese sentido, pois pues, sí, é positivo o balance, non? Bueno, non eran tantos matices, non? Máis ou no, menos no, no, un no, pouco na, na, estamos estamos na, acordos, estamos na, acordos, na mesma porque liña. Porque temos a edad suficiente como para saber sí, que podemos establecer un balanzo. Porque sí. aquelo vivimos claro. solo que a xente xoven non viviu es que claro. A xente xoven non sabe o que foi claro, a dictadura. O, o sabe. balanzo é máis complicado para aquel que non viviu. Exacto, eso te iba a dicir yo. Es que, que a xente que hoy tiene... que entendelo. 45 anos Non que entendelo. No, no, o sea, no, vivió nada de eso. Claro. Y como yo estudié moi poquita historia... Entón, claro, ao rapaz, <laughs> Quedaría para outro faladoiro. Ao rapaz sí. que parece que de falas en clase do franquismo e parece que está falando do Imperio Romano, segundo, ¿eh? De... <laughs> eh? Eh, nace a vida e ve aquel tío aí arriba e este que carallo fai aquí que yo puxo, por que non podemos quitarlo tal? Es, sí, sí. son dúas maneiras de ver o mundo que son dificilmente si compatibles se por riba está cheo de conflictos claro, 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 claro é difícil distinguir mm -hmm. logo eu creo que tamén hai que entender a posición da xente máis xoven en relación con este tema porque non teñen a dade como para saber <coughs> o que pasou isto é establecer un balance, un balance do que do equilíbrio. Por eso hai que hacer pedagogía con esta gente. Bueno, pois pues hoxe estamos pues, pues, hoxe estamos a facendo o programa, eh. Eles poden facer pedagogía, claro, no, no, claro. pero, pero bueno, pero eles non. Bueno, o ellos sea, xa. <laughs> hoxe estamos te facendo esa pedagogía no no faladoiro, se vos parece propoñemos unha pequena pausa para publicidade a volta gustaríame que nos contarades, eh, sobre todo Xerardo, pero tamén Marta, que os viviu tamén moi directamente, como foron os inicios do Real Padroado da Cidade de Santiago. Os inicios non, porque se crearon no ano 64, pero eh, como foron aqueles eh, anos 90 nos que empezou a traballar? Bueno, sei que foi un, un traballo complicado, como se plasmou esa posta da coroa do goberno de España, do goberno da xunta, e do concello, por suposto, pola nosa por a nosa cidade. E tamén que faremos da vinculación que tradicionalmente tivo a casa real eh capital de Galicia. Bueno, deixámoslo iso para a segunda parte do do programa. Eh volvemos nada, nuns minutiños estamos hoxe con Xusto Veramendi con Gerardo Estevez e eh, con Marta Álvarez.